Os nenos e nenas de cuarto A ímosvos contar o conto de Don Bento o porco fedorento. Espero que os guste. Don Bento era un porco, gordecho e gosado, que tiña o rabecho moi arrequichado. Don Bento era afable, un cocho contento, mais todos na granxa berraban a eito. Marcha, avante, es un fedorento! Un día unha vaca facendo naeira soltoulle un bradido moi forte na eira. Moo! Marela, que pasa? Non quero que cruces polo meu camiño, que cheiras a podre, que fedes a liso. O concho máis triste seguía camiñando, touse na terra volvendo do prado, e logo un calero que enterraba un oso e ventou e liscou a fun de carrozo. Que pasa coa xente? Están todos loucos. Logo da choneca foi onde as galiñas, que puñan os ovos debaixo das viñas. E o galo da casa, moi rufo e ousado, chantouse diante moi alporizado. Marcha de aquí, o peteiro chorrao. Moi preto da corde pacía un cordeiro, un home bonito logo de ben feito, e logo meando chegou unha vella. Puxe por can, te trago na orella. E Bento co susto caeu corpo a terra. Ergueuse asustado e marchou do lugar, e todos fuxían ao velo pasar. O gato miaba, Miau! E o burro orneaba, e todos gritaban cando el se afastaba. Vaia cordeiro, a ver se te lavas. Don Bento, moi pobre, marchou a pendella coas oreixas baixas e o morro na terra. Que pasa? Que queren de min? Por que marchan todos ou berran así? Será porque cheiro demais o purín? Un vello cabalo deitado na froma faloulle cun ton cargadiño de sorna. Don Bento, meu rei, voute dar un consello. Se nadas no río e te secas nos peitos, has ver como os outros te tratan con xeito. E logo o porquiño marchou para o río, que lavou os pezuños, fregou o fouciño, e cando á tardiña volveu á eira, saíron todos saudar as carreiras. Mirade, é do vento, que ben que non cheira. E así descubriu que se andaba ben limpo podía falar con todos os veciños, e a festa na granxa foi todo un portento, pois riron, cantaron e andaron contentos, pois xa non cheiraba o porco don Bento.